Plan de actuación en defensa do noso mar para salvar os sectores tradicionais do mar de Galicia é o nome do documento presentado polo propio sector con medidas urxentes nas que implican a Xunta de Galicia, Estado e Unión Europea. As medidas que nós defendemos son as que van a garantizar a corto e a largo plazo que o mar sea productivo e que podamos vivir do noso traballo, non de limosnas. En canto ás medidas medioambientais, recolle, por exemplo, a necesidade de mudar a normativa de baleirado dos encoros, unha maior rixidez de Augas de Galicia para o control das verteduras ou o incremento do control sanitario das importacións de marisco. Tamén a necesidade de recuperar as rías. E en ese plan plurianual, evidentemente, se teñen que abordar os problemas pendentes do saneamento integral das rías, os problemas do saneamento dos ríos, o problema da restauración dos bancos marisqueiros. No referente ás medidas socioeconómicas, consideran que as anunciadas pola Xunta son insuficientes. O sector demanda axudas directas ao sector do mexillón polas perdas no 2023 e as confrarías. A exención das cotas da Seguridade Social ás mariscadoras mentres que non recuperen a súa actividade ou axudas directas do salario mínimo interprofesional son outras das propostas. Que estas axudas que se den, pois que estén vencelladas ao traballo de rexeneración, que conten coa xente, o sea, que non sería cobrar o salario mínimo interprofesional por quedarse na casa, sino estar recuperando as rías, que nos manden a rastrear, que nos manden a limpiar, que nos manden o que sexa, que eles vexan que fai falta. Eles poden poñer a maquinaria, pero mellor que os mariñeiros penso que non vai coñecer ninguén o mar. O sector valorou tamén a mobilización do pasado día 21 en Santiago na que participaron preto de 20.000 persoas. Lamentaron o posicionamento das federacións de confrarías. Lamentamos profundamente que a Xunta utilizara e que houbera xente das federacións de confrarías que se deixaran utilizar para, por motivos electoralistas, non defender as medidas que nos levaron a ir ao Obradoiro. E que se nos acuse que por culpa da manifestación ou por culpa das nosas declaracións, o cal é totalmente falso, que perde valor o peixe, eso é mentira. O plan que poñan sobre a mesa recolle outras medidas como iniciativas para promocionar os produtos galegos ou para garantir a seguridade no litoral para controlar o tráfico marítimo internacional.